Hola, somos Alberto. E Antía. E volvemos un día máis ca sección Non se estresen. Esta semana imos a falar dun tema relacionado ca diversidade en outras culturas, concretamente a cultura india. Imos a falar dos hijra, inda que nalgúns documentales dice hijra. Eu vou a quedar ca palabra hijra por cuestións de comodidade, se non vos importa, vale? Na comunidade india son o terceiro sexo, algo intermedio entre homens e mulleres. Na cultura europea, o máis parecido é o colectivo trans. Na India, este colectivo, os hijra, son considerados eunucos, que é algo que está enraizado na súa cultura. Na religión hindú non hai unha consideración dual e dicotómica dos sexos. De feito, moitas veces, os deuses aparecen como deusas e ao revés. Incluso, a veces se fala dun terceiro sexo. Os hijras aparecen dunha antigua lenda que nos vai a ler ahora a nosa compañera Antía. Adiante. Fai 20.000 anos, o soldado Arayan partía a librar unha batalla. Este prometera aos deuses que gañase ou perdese, sacrificaría a súa vida. E lamentaban o resolteiro, pois ninguna muller desexaba casar cun home que ia morrer a seguinte noite. O deus Krishna escoiteu o seu lamento e transformouse nunha belísima muller chamada Mohini para casar con él. O día seguinte, cando morreu, Krishna chorou por él. Por lo tanto, os hijra teñen unha orixe divina. Anualmente, conmemoran esta historia, xa que os hijras peregrinan a Kuyagán para celebrar a boda e chorar a morte do guerreiro. Van vestidas incluso de noivas e viúvas. É o único día ao ano que poden salir libremente ás calles sin medo a represalias ou palizas. Vamos a falar de historia. Durante o século XVI, no Imperio Mogol, estaban en moi alta estima. A Sigra, entre outras cousas, exercían como cuidadoras das crianzas do emperador, incluso eran consellías de Estado e grandes terratenientes, grandes propietarias. Sin embargo, as cousas cambian cando nos metemos os europeos de por medio. Ca chegada do Imperio Británico, foron condenadas ao ostracismo. Imaginadevos se foron importantes que na actualidade, a pesar de que desde a chegada do Imperio Británico, como acabo de decir, teñen un papel residual na sociedade, aínda se cree que teñen o don da fertilidade, por eso están presentes nos nacementos, nos partos, vamos. E ademais, considérase que poden bendecir ou maldecir, por eso están nas bodas e inauguracións, para traer sorte. Para que vos fagades unha idea da importancia desta comunidade na India, vamos a falar de datos, evidentemente. Oh, que raro. Estímase, a pesar de que non hai un censo oficial, ninguna cifra, que son entre 50.000 e 200.000 hijras en toda a India, ou incluso algún máis, vale? De todos estes hijras, o 96% son mulleres trans. Pero, por que son considerados eunucos? Porque algún deles castra voluntariamente e renuncia a ter unha vida sexual activa. En conclusión, o colectivo hijra presenta unha dualidade social. Pois, por un lado, son odiados por ser considerados diferentes desde a chegada do Imperio Británico, pero, por outro lado, son venerados como semideuses. Incluso os levaban ás cerimonias, como xa vos dixamos. Pero cal é o problema que nos plantexa isto? Como son odiados, pensa abocados a exercer traballos que non son ben remunerados porque non teñen un acceso a un traballo digno. É o estigma da prostitución do que gozan moitos colectivos que son odiados nas súas respectivas sociedades e da que os hijra non se salva, posto que se ven abocados a prostituirse e a mendicidade para sobrevivir. É unha situación que se debería solventar, porque ademais estánlles ejercendo moitísima violencia. Bueno, hasta aquí o vídeo de hoxe. Se tedes alguna pregunta, deixade nos comentarios. Se vos gustou, dade a me gusta e suscribidevos.